Esfórzate! Fascinante os éxitos de Rafa Nadal, Pau Gasol e Fernando Alonso? Gustaríache chegar a escribir como Manolo Rivas? Quererías triunfar como Estopa ou Alejandro Sanz? Entón, tes que saber que detrás dos seus éxitos hai moitas horas de traballo e esforzo. Tes que saber que para triunfar tiveron que superar dificultades e moitos malos momentos. Se queres triunfar, Esfórzate! Traballa! Non te deixes vencer polos fracasos. Loita. se queres podes. Empeza xa, non o deixes para despois.